Bos días, nenos. O conto de hoxe é un conto moi especial. Titúlase Carabuñas. Era unha vez un bruxo que vivía nunha casopa bella, que estaba no outro lado do bosque, que había no outro lado da montaña, que se elevaba no outro lado do río, que corría no outro lado da aldea. Chamábase Carabuñas, porque nunca cortaba as uñas e as tiña afiadas como coitelos. Carabuñas era un bruxo normal, que facía bruxarías normais, con ingredientes normais. Linguas de sapo, patas de mosquito, mocos de araña. Nas noites de luar, saía da casa correndo, atravesaba o bosque, subía a montaña, baixaba a montaña e, dun brinco, cruzaba o río para chegar á aldea. Ía cazar cativos para a súa despensa, e gustábanlle todos. Gordos e fracos, altos e baixos, louros, morenos, rubios. Unha daquelas noites entrou na aldea. A lúa brillaba, branca e redonda, como unha bola de neve. Nunha xanela viu a Branca, que non era unha rapaza verde como un pemento, senón Branca como seu nome. Ademais, era astuta como un raposo e lista como un moucho. Miraba a lúa antes de deitarse. Carabuñas afiou as uñas e gabeou como un gato pola árbore que había a carón da xanela. Entre as polas, a través dos cristais, viu a cativa dormida. Fixo forza coa uña do dedo maimiño e... ¡zas! Abriu a xanela. Devagar, pasiño a pasiño, Carabuñas achegouse á cama. Camiñaba encurvado, cos brazos estendidos e apertando os dentes. Xa moi preto de Branca, ergueu o dedo furabolos para lle furar a gorxa e, de súpeto, escapoulle un peido. A rapaza espertou, refregou os ollos e, sorrindo, dixo: "Vaya, Caramuxo botou un foguete." "Non son Caramuxo, son Carabuñas, o que nunca corta as uñas", contestou o bruxo rabioso. "Non me veñas con contos, ti es Caramuxo." "Digoche que non, son Carabuñas." "Non sabes o que dis, vai mirar o nariz." "Que lle pasa ao meu nariz?" "Que é grande como unha berenxena, o nariz do bruxo Caramuxo." "Non, que son Carabuñas. Queres que che enchiña as uñas?" "Pero que cara tes, mira para a dentadura." "Que pasa cos meus dentes?" "Son poucos e están podres, os dentes de Caramuxo." "Son os meus dentes", berrou o bruxo. "Eu son Carabuñas, ou non me ves as uñas?" "Caramuxo é un testán, vai mirar os ollos, sei que non te decatas." "Que pasa cos meus ollos?" "Son saltóns, están encarnados, os ollos de Caramuxo." "Estás segura?" preguntou dubidoso. "Eu diría que son Carabuñas." Branca insistiu con paciencia. "Non poñas cara de parvo e mira para o pelo." O bruxo quitou o chapeu e, choromicando, dixo: "Que ten a miña melena?" "Que melena? Pero se tes catro pelos, os pelos do bruxo Caramuxo." O bruxo encolleuse, rañou na cabeza e dixo: "Vai ser certo que son Caramuxo. Tanto me ten, eu viña a comerte." "Estás tolo?" dixo Branca. "Non podes comer cativos. Se o faz, sairánche grans, ata no envigo. Bruxo Caramuxo, non lle deas máis voltas e... vai dormir." No! O bruxo uliscou a Branca e, como estaba famento, lambeulle a cara. Ao momento, na punta da lingua, saíulle unha bocha do tamaño dunha cereixa. "Son Caramuxo, son Caramuxo", berrou. "Vai a petardo de bruxo, que non sabe nin como se chama." Coa cara demudada, saltou pola xanela, saiu da aldea, cruzou o río dun brinco, subiu a montaña, baixou a montaña e atravesou o bosque para chegar á casa. Foi dereitiño ao faiado e buscou algo nun baúl vello. Tiña que sair de dúbidas. Entón, viu o nariz, grande como unha berenxena, os dentes rotos e podres, os ollos saltóns e encarnados e os catro pelos na cachola. "Arredemo, son Caramuxo. Pensaba que era Carabuñas. Terei logo que cortar as uñas", dixo con resignación.
E colorín colorado, o conto está rematado, porque Branca, con ternura, fue a casa daquel bruxo e fixo ya manicura. Para acabar, un consello. Non esquezas mirarte de cando en vez nun espello. Esto fue todo. Ata a próxima, amiguiños. Adeus.